Ten a palabra o noso guieiro, que é Juan Maceiras, e el irá distribuindo os tempos da xornada. Moitas gracias, moi boas tardes, amigas e amigos, e grandes amigas e amigos de Don Ramón, e sexan todos benvidos a este escenario do Salón de Actos do Pazo Museo de Otero Pedrallo, o acto de entrega do Premio Trasalga que organiza a Fundación Otero Pedrallo e que este ano cumple a súa 41 edición. Empezo por saudar, en primeiro lugar, ao presidente do Parlamento, Miguel Ángel Santalices, agradecendo a súa presencia aquí, director xeral de Cultura, presidente, vicepresidente da Diputación de Ourense, a tenente alcalde do Concello de Ourense, alcalde do Concello de Armueiro, alcalde do Concello de Villamarín. Pediron unha laudatio e paseime de breve. E ver nome Susana, dixo fai no máis largo. Entón polo camiño escribín así algunha cousa máis. Pero que raio? O bo de Luís Davila é que é tranquilo. El nunca leva presa, non me apures. Vai mellorando cos anos en carácter de equilibrio.